Amigos e amigas, o percorrer da Feira do Viño do Ribeiro nos leva a adegas que son pura paixón polo noso viño e pola nosa denominación de orixe. Estamos con Xulia Bande dando un exemplo de muller loitadora que aposta polo rural e aposta polo bo viño do Ribeiro. Estamos nesta 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro con Xulia, a súa adega homónima. Contanos un pouquiño como estás vendo esta feira, contanos un pouquiño tamén a túa nova colleita e un pouco como ves o futuro. Bueno, hola, bons días. Primeiro, moitas gracias pola presentación. Así dá gusto empezar o día, non? Xa con enerxía aquí, tirando para diante. Nada, estamos aquí un ano máis, como sempre, facendo patria na nosa terra, aquí xogamos na terra, presentando a nova colleita 2024, que é a que agora mesmo vai sair ao mercado. E, bueno, con moita ilusión. Onte a collida foi tremenda, gustaron os viños e iso xa nos dá folgos para seguir. A nova carpa da Feira do Viño, parece que está sendo un éxito. Sin duda. Eu onte xa o primeiro que fixen en cuanto vin o alcalde foi felicitalo, porque levábamos reivindicando isto durante varios anos e por fin xa temos un sitio axeitado e un pouco igual para todo o mundo, non? Porque había xente que estaban uns postos menos agraciados, menos bons, digamos, cando chove, cando fai sol, estaban moi expostos e outros pois un poquinho máis acollidos. Agora xa a cousa pois é un pouco máis igualitada para todo o mundo. A adega radicada en San Clodio, en Leiro, nunha zona que é especial, non? Sí, bueno, dicen que é a Milla do Ouro, non? Eu penso que non é exactamente así, porque cada zona do Ribeiro é de ouro para certas variedades. Neste caso, o Val do Avia, para min a Treixadura é un val espectacular, pero, bueno, hai outras variedades como o Lado ou eso que outros, dependendo da orientación, da altitude, dos solos, pues cada recuncho do Ribeiro ten un sitio específico para unha variedade. Esa para rematar, ti que sendo como eres muller, como animarías, de que maneira animarías a todas as mulleres que se queran meter no mundo da viticultura, como empezar? Pois como en calquer profesión, si lle gusta, a calidade de vida que me dá a min vivir do rural e no rural, eu non teria outro xeito, nin sei outro xeito de vivir ahora mismo, ni siquiera me plantearía de que vivir no rural. Pois nada, Xulia, moitísimas gracias e continuamos ca Feira do Viño de O Ribeiro, 63 edición. Moitísimas gracias a vos. Veña, bons días. Vais a aplaudir,